Nos, creo que hai un mes aproximadamente, ou dous, que tivemos unha reunión os patróns maiores da Ría de Pontevedra e os da Ría de Arousa, no cal todos necesitamos facer dragados. Nós tamén necesitaríamos dragar os lombos do Illa, que xa hai anos que o estamos solicitando, e a única discrepancia que había era o punto de vertido. O punto de vertido, como ben dicía Xoca, xa está como unha villa de separación de outra. A verdade que un son 75 metros de profundidade, o antigo, e este son 100 metros. O cal, falando co Miteco, pois nos dixo que decidiron ese punto de vertido non só para estes vertidos que veñen da Ría de Pontevedra, sino para outros dragaxes que se fixesen nas diferentes rías. É dicir, isto xa vai ser máis problemático ainda encima, que collen ese punto e o decidan botar todos os vertidos aí de todas as rías. Cando nós xa hai anos, aproximadamente, vou dicir, entre 7 e 8 anos, cada ría decidira un punto de vertido, que quedaría máis cerca de cada ría e abarataría costes dos proxectos, e cada un asumiría os dragajes que fajan nas súas rías. Nós, por exemplo, puxemos o punto A, que é o máis alonxado da entrada da ría, que finalmente non nos perjudicaría para nada, o cal está máis ou menos sobre 15 millas deste punto que propoñen agora. É dicir, a única discrepancia que hai nós con eses dragajes é que botarían todo dentro da entrada da nosa ría, das correntes que tiran hacia dentro da ría. Entón, a proposta é esa, que moi ben o punto, o punto a que creemos que sería o mellor para todos.